Bueno, rapazada, isto podría parecer perfectamente los desayunos de la 2, pero non, eu xa cho dixen, non había outra cousa. Aquí temos a Andrea, Hola, ¿qué tal? e diseñeu, porque claro, normalmente vos non sabedes se se grava de tarde, de mañá, isto é de mañá, hoxe, normalmente suelen ser de tarde, pero hoxe é de mañá. E diseñeu que queres, un café, un té, un nosocao, e dice nosocao, e por fin eu estou contento que eu non son o único rarito que toma nosocao, cando todo o mundo toma café. Efectivamente, no Así que vamos a disfrutar no medio da conversa co nosocao. Andrea está aquí porque pois, é unha gestora cultural, neste caso é unha gestora cultural independiente, non é como noutros casos que son funcionarios do Concello. E bueno, queríamos un pouco abrir algún melón contigo. Vale. Non solo, non con ganas de crear polémica ou de, senón un pouco, pois, ver outro punto de vista, non? Porque, por exemplo, vamos a empezar fuerte xa. Que tipo de festa crees ti que sobra en Galicia e que tipo de festa crees que falta en Galicia? E cho digo por qué, porque eu non son moi partidario das festas medievais. E non porque non teñan cousas boas, sino porque moitas son como un corta e pega. Sí, eso sí. Cambias o concello Sí. e son como un corta e pega. Porque, bueno, hai varias empresas que se dedican a eso, que me parece moi ben, pero creo que tiñan que esforzarse un pouco máis Introducir dentro do concello, de cada concello. Sí, porque de feito, por exemplo, en Padrón queren evolucionar para un trovador ou así que se chamaba Macías, de feito hai a Plaza Macías, e aí sí, ves, aí sí que xa ahora xa lle queren dar ese enfoque de que a festa medieval enfocara un pouco. Claro. E eu creo que moitas veces o das festas medievais, e por que saco isto? Porque para o ano hai unha festa medieval por primeira vez nun concello. Ajá. Entonces, eu pensei que xa había suficientes, pero non, parece que ainda vai haber máis, non? Entonces, o tema é que o ambiente sea medieval, Sí. luce moito, sabes? Porque, a ver, o que é a Arribada de Bayona é medieval, pero, sin embargo, ten outros recursos, sabes? Está enfocada, pois, na Arribada. Algo en concreto. Vale, despois sí, hai os puestos e hai tal, pero me refiro que vai moi enfocado a iso, non? Sí. A unha das primeiras, a Festa da Historia, a de Monforte, que claro, a ver, tes ali a Torre, tes ali... Pero que hai concellos que, sabes, non teñen casi casco histórico. E ao final é unha rúa ou é... E ao final o contenido sempre son os mismos trovadores, sempre son... Non hai moita variación en vez desa festa aquí ou alá. Sí. Entonces, decía cho o de Padrón, tamén Negreira, están buscando tamén, porque tamén había un trovador ou había algo, e entón, claro, que a parte Negreira e Padrón, por exemplo, son camiños, o sea, son pasos do camiño e son puntos máis ou menos tamén, bueno, relevantes no camiño que os circunda, bueno, que circunda non, que os atravesa, non? Entonces, retomamos. Que festa che sobra un pouco en Galicia e que festa, porque a mí o que me gusta é que as festas sean singulares. Sí, teñen que encaixar, iso primeiro. Cando van a montar unha festa, eu que fago tamén un pouco en cada concello, que lle suelo decir. O que funciona, por exemplo, en Tui non ten por que funcionar en Porriño, e viceversa, Claro. están pegados. É dicir, tú tens que analizar que é o que lle... Primeiro, que demanda a poboación, que demanda o propio concello, que precisa para atraer. E logo, que é a propia cidade, o propio pobo, que o que ten de relevante para poder facer dende aí un evento. É dicir, sale de aí. Non é que alguén chega, me invento que quero facer pois unha festa medieval sen ter absolutamente nada medieval, que a veces pasa, é un pouco máis complicado. É dicir, é preferible ter algo en concreto, xa sexa, se non é esa época, pois, dos anos 20, dos anos tal, queredes facer unha...
vale, pois centrámoslo un pouco Claro, no que necesitades vos. que, por porque senón exemplo, en Cuntis hai unha feira tamén, pois eso, en torno aos anos 20, en Sada, pois festas tipo indiano en Ares, en Ribadeo, que non haya casco histórico e que non haya tal, e fagas unha festa medieval e o peta. O sea, Sí, non ten que ver, ver. non ten nada que ver. Non. Pero eu creo que deberían ter algo como máis de historia, sabes, algo que lles... que te vincule, claro, que vincule un incluso, pouco a festa. porque me decían en algún sitio que querían que a xente se implicara máis, Sí. sabes? Entonces eu sempre lle digo que eu creo que a xente para que se mira o exemplo de Pontevedra, non? De que a xente está super vinculada e tamén espera, vamos de poñer a pinza porque senón despois vai todo caer. Noso cao, por favor, faced un envase, ainda que sea un envase retro, que sea reutilizable, pero faced un envasiño que poidamos poñer e que non se nos caia e, bueno, continuamos. Eso, eu creo que despois a veces a festa funciona. Sí, sabes? non ten nada que ver. O tema é que eso, que a xente se implique, Sí. ten que haber un algo máis que lle toque na fibra, sabes? Sí. E por exemplo, en Pontevedra ou en Lugo, a xente invirte moitísimos cartos no traxe, o sea, vas a esas festas e non ves a moita xente, a mellor sí que ves xente con roupas dos chinos, pero non son os dali. Os dali son xente que non se disfrazan, se caracterizan. Son caracterizacións. Ese é un pouco o tema, non? Entonces, eu creo que é complicado de conseguir e quería un pouco desenrolar eso, porque xa che digo, hai xente, hai concellos que están, bueno, preocupados por eso e que queren conseguir, porque, bueno, moitos van a festas similares ás que fan no seu propio concello porque teñen esa inquietud, non? E iso é moi bo. Non porque queiran copiar, sino porque queren buscar pois, eses pequenos trucos para intentar, xa che digo, o último comentario que me fixeron xa non era tanto porque a festa crecera moito ou pouco, ao contrario, con cousas que me decían, ao mellor involucionaría a festa sobre todo nos primeiros anos, no aspecto de xente, pero que eles o que querían ahora mismo non era crecer en xente, senón que a xente do pobo se sentiran máis implicada, que non só foran a pasear o domingo ou o sábado e tomarse unha cerveciña, senón que participasen na festa. Un sitio onde participa moito tamén é na festa do esquecemento en Xinzo. E eu creo que é un pouco eso, implicar o tecido social e local, o sea, o tecido local, social, cultural, deportivo incluso moitas veces, para que, bueno, tiren un pouco deso, non? Entonces, que poderían ser os trucos que ti, porque ao fin e ao cabo iso tamén é parte do teu traballo. Sí, claro. Cando organizas unha festa, ese é un dos objetivos. Podo porche, por exemplo, a primeira festa que fixen, que foi a Rayanos, foi medieval. Aquí en Tui. Medieval, sí. Eu o que trataba de facer era explicar un pouco a historia de Tui, cada ano algo distinto, é dicir, pero a base sempre era medieval. Para iso me inventeime unha historia, unha científica tola, tiña unha máquina de tempo na parte entre Valensa e Tui, porque en principio iba a ser Valensa e Tui. Logo hubo aí pois as cousas políticas, entón só se quedou en Tui. O tema é que despois de analizar un poquinho todo, etcétera, a idea base era eso, que coñeceran con actividades, con xa sexa que fixen tantas cousas, fixéramos unhas rutas teatralizadas, tanto de medo como de explicativas dese ano o que tocaba. Por exemplo, a parte vikinga. Sabes, non fai falta facer festas de cada cousa, senón ao mellor tes que facer algo que chame a atención
e que explique, pois iso, a historia por partes, por así decirlo, non? Entón, para implicar a xente, pois o que se fixo foi pois unha ruta de petiscos medievais, onde falei con todos os hosteleiros de Tui. Se fixo algo deportivo tamén, que os 2 primeiros anos había contratado a unha empresa que facía, como era isto de rol en vivo, con zombies, etc. Pois eso estaba aplicado a época medieval, e que sí que houve un brote de peste negra en Tui, entón todo iso foi... Pero bebías algo da propia historia de Tui. Para facer algo sempre hai que contextualizalo, para que a xente o tome como máis persoal, como tome máis seu, o mellor é contextualizar absolutamente todo o que poidas. Entón, pois iso, serie de actividades, incluso conferencias con profesores da universidade, eso para xente, pois, tamén distinto tipo de persoas que lle gusten un poquinho máis o tema cultural, patrimonial, etc. E xente que o que ven é a divertirse e tal. Entón, pois, o que eu lles recomendo é que analicen moi ben todo, a historia do pobo, de todas as cousas que podan sacar de aí, cousiñas, pois iso. Hubo peste negra, e que facemos coa peste negra? Pois saliu iso. Entón, pois, con iso eu penso que onde a xente o vincula máis, de feito a Rayanos dende o primeiro ano, foi a xente, o sea, moita disfrazada, a verdad que petouse, claro, se tes unha base boa nun evento, digo sempre, é como se tes os cimientos xa postos, non tambalea logo. Hai veces que sabe mal, home, é un evento complicado, o tempo, o sea, son elementos que son factores... Claro. Son factores que ti non podes controlar ao 100%, porque diste, que é 23 de julio, e que ten que ver en Galicia eso? Efectivamente, ao final chove e dices ti, que facemos? Claro, desplazalo depende da festa, porque logo non tes os mesmos artesáns. As empresas están petadas porque a semana seguinte teñen... circuito. Non dá. E que de feito, por exemplo, de Negreira estaban valorando cambialo de fecha, porque é a última, que moitos dos artesáns que non son galegos xa se marcharon, entón, claro, non había a quen chamar. Claro. Entonces un pouco lles pasaba eso. En que proxectos máis andas metida? Pois, bueno, ou fixeches en algún momento que a mellor ahora non se fagan? Porque a veces tamén, queren, teñen pouca paciencia os organizadores, que normalmente son políticos, e hai veces que non esperan a que se pete. É como a todo, podes dar un boom, ou tens que ter un proceso. Sobre todo ese proceso é dependendo do contido e dependendo da inversión, porque moitas veces queren facer demasiado con demasiado pouco. Efectivamente, suele pasar. Porque, por exemplo, un evento que eu non sabía que levabas ti, que me encanta e creo que tiña que ter moito máis do que ten, porque é nun barrio aquí en Tui, eu contei a xente que había ali, contei as casas e faltábame xente, o sea, nin siquiera os propios do barrio estaban, e é o das lavandeiras, e é un proxecto que me encanta. Teño que decir, aí eu fago, por exemplo, o deseño, lles fago o deseño do cartel, e logo sí que o ano pasado, ao Fai 2, sí que lles botei unha man na parte organizativa. Este ano tocoume traballar noutro sitio, entón non lles pude, o sea, non... lles axudo no que faga falta, pero fan entre eles, é dicir, teñen a asociación cultural súa, entón eles sí que so comen e so beben, eles nesa sí que me faltaba artesáns, me faltaba, porque había moito espacio, pero eu creo que esa, sin ser unha festa, porque claro, non tens por que enfocala en medieval, é unha festa, das lavandeiras, eu creo que atemporal, e sí que é retro, porque gracias a Dios ahora non vamos a lavar todos os días ao río, pero sí que é retro, pero pois eso, é un pouco atemporal, non? Porque
lavábanse nos ríos fai centos de anos e fai se chigo, a día de hoxe hai quen sigue indo a lavar as alfombras e certas cousas que son máis de envergadura aos ríos, non? Pero o máis importante deso, da festa, é que o río, eu creo que é moi simbólico. Eu creo que hai dúas cousas que simbolizan moito a nosa cultura. E eu creo que tamén encaixarían en calquer parte do mundo, non? Que son as foliadas, seráns, o sea, todos estes eventos que facías, que non era un evento, era algo que surgía porque había traballo comunitario, non que contratabas peón, sino que media aldea te axudaba e cando outro facía a seja, ti ibas a sejar para eles ou vendimiar ou isto, non? Entonces, eses traballos comunitarios que despois había que tomar un ajo. Efectivamente. Entonces, acababan facendo, pois eso, a foliada, non? Ou serán, ou bueno, ten moitos nombres. E eu creo que esa era unha parte moi social dentro do día a día, pero sí que se creaba un evento social, e outro era o que se vivía no río, non? Ali era o Ola, era o Telecinco do tempo, non? Ali contábanse, ali facíanse traxes, ali facíanse de todo. Entonces, creo que é moi importante ese tipo de recuperar esas cousas, porque eu creo que eso rememora esa comunidade que había antes, que agora ti estás tomando un café e eu estou tomando un café e os dous non falamos e estamos co móvil, non? Entonces, eu creo que eso é moi interesante, pois, sobre todo, para a xente nova, porque eu creo que os eventos, hai algúns que sí, que son meramente económicos e son meramente para que a xente veña, consuma e non se importa enfocar o aspecto, o que queremos é movimento económico. Pero outros se supón que teñen unha vertente cultural, social. Entonces eu, a min, sobre todo o meu sector, porque, bueno, xa sabes que ando polas festas, e eu normalmente non suelo traballar moito nas festas patronais, nas festas religiosas, nin eses outros eventos que son puramente económicos. Gracias a Dios, non teño que dicirles moito que non, xa non me chaman. Xa non me chaman. E se me chaman algún día, pois terei que ir, porque ao fin e ao cabo somos mercenarios, non? Pero eu dentro deso sempre vou buscar esa parte, pois eso, social, cultural e un pouco antropolóxica da nosa terra, non? Entón me gusta moito, bueno, conocemos outro día, conectamos, porque bueno, pois ao mellor ti conocías algo de nós e nós conocíamos algo de ti, pero non conocíamos quen estaba detrás de todo eso, non? Entonces, pois, que outras festas entonces organizas ou organizaches? Véndete aí, este é o momento de hablar de tu libro. Pois a ver, eu o que fixen a principio, eu acabei a facultade, bueno, fixen o máster en Santiago e a partir de aí fixen a Rayanos, porque era parte do meu fin de máster. Puxenlles facer a Rayanos e comecei, foron 4 anos ata o tema da pandemia. Logo, non se está facendo agora? Non se está facendo a Rayanos. Fixen Tuitapa tamén, en Tui, funcionou moi ben, foi xusto antes da pandemia, participaron a maioría dos hostaleiros. A verdade é que as cifras foron geniales. Se continúa ahora tal, non? Non. En Tui parouse os eventos. Logo, eu estive a traballar para varias empresas. Eu tamén fago algo de diseño gráfico. Son un pouco polivalente, sabes? Fagoche a produción, como fago a organización, o deseño, fago un poquinho de todo. Entón, iso, estuve a traballar para varias empresas, que iso sí, esas empresas traballaban pois para toda España, entonces xa fun vendo máis cousiñas. Gústame moito as festas medievais e os que o fan moi ben son os portugueses. Os portugueses teñen festas medievais. Os portugueses fan moi ben casi todo. A verdade que sí. Casi todo. Sí. A ver, hai partes que nunca fixen con portugués. Hai cousas nas que non fixen relacións internacionais. Pero eu creo que hai que poñelo moitos en valor.
porque os temos como denostados e, a ver, hai veces que nós somos un pouco latinos demais, Sí, pues, porque eu tiño ido a Block Trips a Portugal e os desesperamos. Porque claro, os blogueiros vamos así, ao mellor tío que me queres enseñar é o viño, eu quedome mirando para a bodeja, sabes? Temos esa, e aparte, eu creo que neso teñen que relajarse un pouco máis, porque eu teño participado e teño feito Block Trips. Entonces, cando os bloggers, unha que xa deberías, non debes chamar por seguidores ou por estilos, senón que debes un pouco traballar eso e ver sintonías. Sí. E eu procuro, por exemplo, eu xa son un dos payasos, non? Entonces, teño que atopar a alguén que veña no Block Trip que me vai a seguir a corriente e me axude a levantar o ánimo. Ajá. Entonces, canto máis interacción haxa e máis bo rollo, máis alegría, eso se vai notar moito no que fagamos, no traballo, no resultado final, sí. Porque non vai a ser así tan seco, bueno, finimos aquí, dimos esto, tomamos aquello, porque ao final, non sei se tu veches a oportunidade de participar nun Block Trip como organizadora ou como que fora, pero cansas un huevo, Sí, en general. Sobre todo en Portugal. Porque ahora corre, ahora vamos para ali, ahora non. E claro, ti queres, non só queres mostralo, porque aparte, alguén como a min, que cree que non hai que mostralo, senón tens que mostrar a experiencia, se eu mostro que anduven correndo daqui para lá, que tomei o viño, veña, sí, prova isto, non sei que, veña, ahora corre para lá. Entonces, non podo transmitir eso. Xa. Eu teño que transmitir tranquilidade, relax, buen rollo, que rico está isto, non sei que. Entonces, claro, eu creo que lles falta, son tan metódicos, son tan protocolarios, son tan que, claro, nós somos como máis latinos. Sí. Non todos, a ver, eu son dos que máis, pero eu necesito que haya esa chispita, sabes? Entonces, esa é unha das partes que non é que non este ben, que a min que me gusta que sí que se faga eso, non? Pero como que tiñen que relajarse un pouquiño máis. Sí, un pouquiño. E facer as cousas con uns márgenes un pouco maiores, decir, isto é de 12 a 1, pero bueno, se chegamos a 1:30 tampouco pasa nada. Sí, sabes? Hai que ser un pouco máis relax. Tamén teño que decir que eu, cando estou organizando de relax, teño pouco. O sea, si me ves tal tranquila. Pero eu que intento, cando me toca a min, aínda que este preocupado e en tensión, procuro que non se note, sabes? Sí. O sea, procuro ser o que máis payasadas fai para que non noten eso, porque ao fin e ao cabo é o que che digo, o que busco xa non é tanto a información que se vai sacar, que eu xa sei a quen chamo, entonces xa sei o que vai salir de aí. Pero é que teño visto publicacións desa xente dunhas maneiras e de outras maneiras, e cando hai bo rollo e cando hai risas, o mensaje ten outro toque, sí. Outro tono. Sigue contando, disculpa. Nada. En festas portuguesas, eu para facer tamén a Rayanos, o que fixen foi falar con unha empresa, a primeira empresa que viu que logo se desfixo e tal, facía un montón de festas medievais por Portugal. Entonces fun con ela, eu lle dixen, me caracterizo, e fago o tonto, fago o que faga falta, pero tamén me gusta ver por dentro como se fai, e bueno, acabei en Madeira, Azores, fomos a Albufeira. Dille que vou eu tamén. Maravilloso. Foi fantástico, a verdade que sí. E coñeces un pouquiño de como funcionan eles, como fan, xa sabías máis ou menos, xa sabía como facían pois en Bayona e tal. Entón, pois, é a clave, non? Para sacar un pouquiño a base dun evento, pois, mira o que fan os demais, pero traslada o que... Sí, é o que se di sempre nos programas estes de cantantes, non? Personaliza a canción. O sea, esta canción é moi famosa, é moi relevante no mundo, pero ti tens que sacar a túa versión, non tens que
Cando escoitemos a canción non temos que escoitar o cantante original, temos que escoitarte a ti, non? Exacto, Entonces, eu creo que é moi bo beber e moi bo, pois eso, formarse, porque ao fin e ao cabo, eu cando vou de festa, vou a formarme. Teño unha forma un pouco abstracta, pero eu vou a formarme. Sí, eu tamén, mira, cando vou ás festas medievais, etcétera, tamén vou. Pero bueno, entón, a parte da Rayanos, Tuitapa, etcétera, fixen, pois, seguín facendo, pero para esta empresa, por exemplo, eventos para moitos concellos, que bueno, pois, que si eso, a parte de produción, do evento organizativo, que si precisaba tal, ir ao evento, pois, estuve pois 2 anos, unha cousiña así, e logo tiven que parar. Os eventos hai unha cousa que machacan moito, cansan moito, acabas un pouco tal. Entonces, relaxeime, e agora este xaneiro volvime a dar de alta como autónoma, e foi cando fixen o tema de son xestora cultural, pois o que trato agora, o que durante estes anos o que vin é que faltalles xente aos concellos, o sea, necesitan axuda, a maioría os técnicos de cultura, así, xa teñen suficiente papeleo como para, ostras, teño que organizar un evento, teño que facer tal, entón, botar man a unha persoa externa, mellor, é o que lles pode aliviar un pouco tamén o chollo. É que aparte moitos non lles gusta. Sí. Fano porque se mandan facelo, non é só técnico de cultura, ala, pimba. Claro, pero hai técnicos que son hai algúns que son... Claro, non teñen nada que ver con xestión cultural. Hai este traballo como moi novo, entón, os xestores culturais, o sea, teñen que estar ao comenzar agora a sair nos concellos, é dicir, xa había algúns, por exemplo, vin un que era en Valladolid, que pedían directamente un xestor cultural, que so eterno, entón, claro, o técnico é o técnico, sabes, que vas, pois iso, tes que facer, pois, tropecentas mil cousas para o concello de por sí, que si xestionar isto, que si as sillas, que si non sei que, a subvención de tal, é un cristo, entón, o xestor cultural é algo novo que ten que empezar a sair en todos os concellos. Entón, iso aliviaría un montón, porque aparte, debería de levar os eventos. Tamén reparten a veces un pouco raro e de forma rara o tema das concellerías, non? Entón, é que era unha cousa que che iba a decir, unha que eu teño visto concellos nos que o que fai turismo e xestión cultural é o da biblioteca. Sí. E os de turismo e os de xestión cultural se dedican a outra cousa. E teño visto concellos nos que nun propio evento, no, que esta parte la lleva turismo, sí. No, que esta parte la llevo yo, pero si é o evento, o sea... Sí, es el mismo evento, o varias concellerías. E non é que este mal, que dentro dun evento que se hai moitas necesidades, este dividido, no, pero é que non hai unha cabeza que os dirija. Ese é o tema, entendes? Entonces, que unha parte a leve eu e outra parte a leves ti, está ben, pero quen nos dirige? Claro, ese aparte o que considero que o xestor cultural é o que ten que levar a parte do evento e decir, vale, hai que facer isto, e sabemos, por exemplo, que non son turismo tal, senón a parte de educación tamén fai eventos, a parte de deportes tamén ten eventos, entonces o concello ten unha serie de materiais, por exemplo, ten vallas, ten sillas, vale, ten... Entón, se un evento determinado, imagínate, deportivo, ten todas as sillas ali, e o cultura está facendo outro evento e pensa que ten as sillas disponibles, entón, o que me refiro é que ten que haber unha cabeza pensante que diga, as sillas están aquí, non pode ir tal, hai que contratar sillas, tal, ou que sexa... Ou hai que, só che pode mandar 100, claro. Que me fan falta 100 para non sei de que. Efectivamente, pero sí que hai veces que se entra no concello e se ten ideas
super orixinais e super boas, pero mellor no concello non van a funcionar. Entón, fala ca persoa que pode saber que funciona ou non, vale? E despois, esa persoa que organice todo, é dicir, a parte de educación, por exemplo, a parte educativa poño a rallanos porque o que ten máis cousiñas donde sacar. A parte de conferencia, a parte das visitas teatralizadas, a parte de educación podía encargarse de iso. Vale, pois mira, falo con X persoa e eu encárgome eu de isto. Genial. A parte de turismo... Sí, hai que delegar o máximo posible, pero coordinados. Exacto. É que eu vexo moitas veces eso, incluso a veces, evidentemente, concellos máis pequenos, non hai técnico de turismo, non hai técnico de cultura, Lles falta... e o que o leva ao evento é o técnico, o sea, o concelleiro de obras. Sí. Eso tamén pasa a veces. É que hai un evento nun concello que ese concelleiro leva ese evento e non leva o resto, leva ese porque ele ten conocimientos deso. Non vou dar máis datos porque tal, sí, pero ese concelleiro non é de cultura, non é de turismo, non é de... Simplemente que él, pola súa profesión e por os seus conocimientos, sabe deso. Entonces é él, e ele de obras. Suele pasar. A maioría... Pero como? Sí. No, bueno, que claro, eu son isto. Vale. Él na súa vida profesional ou na súa vida lúdica, pois ten certos intereses. Pois a mí me gusta pescar ou a mí me gusta tal. Entonces, o evento este de pesca le mueve porque o de cultura e o de turismo non saben nada desto. E me parece ben. Pero é o que te digo, ao final, esa persona pode controlar moito de pesca, sí, pero de gestión do evento non. Efectivamente. Claro, o xestor cultural o que ten que facer é alimentarse da xente de que dos coñecementos que sabe, por exemplo, o de pesca pouco, entón falo con alguén que sí que sabe para poder facer o evento. Por exemplo, pois comecei agora en xaneiro, estive en Sanxenxo, estive en Ponteareas. Ponteareas xa ocupoume a maior parte porque foi un evento novo, querían retomar un evento de jazz. Donde? En Ponteareas. Ponteareas. Sí, querían retomar o evento de jazz e logo a Feira dos Remedios darlle unha pequena volta. Entón, para o evento de jazz eu falei con xente que sabe de jazz. Obviamente non sei, o sea, o que me gusta a min é o rock. Da igual que me guste o rock, tamén debería de falar con alguén que con coñecementos superiores a min a rock. Que che diga en Galicia os máis potentes de jazz son fulanito e citranito. Empezamos a tirar do fío. Efectivamente. Entón iso, pero tendo unha persoa que xestione en xeral, porque ás veces tamén, pois, o concelleiro, imagínate, teñen varios partidos, sí, bueno. Cando hai 5, imagínate, 5, 4, 3, claro, un ten que falar co outro ten que tal. A comisión de gobierno, a non sei que. Claro, é que eu entendo que a veces é un lirio, un rollo, eso sí. Pero por eso eu quería, tamén, pero un pouco desgranar isto, non? Sí. Porque moitas veces vamos a unha festa e joder, aquelo non sei que, aquelo non sei cuánto. É moi fácil falar desde fora. Efectivamente. Claro, decíanme no primeiro ano da Rallanos, foi no primeiro ano, faltaba hilo musical. Digo yo, non te preocupes, pero con 15.000 euros, ou con, ao final, creo que se aumentara por culpa de non sei que, non se chegara a 20.000 euros. O tema era, vos sabedes canto vale, por exemplo, unhas xustas medievais? Ou canto vale decorar toda a zona bella? Entón, aunque sexan 20.000 euros, que Baiona mellor ten un cero máis. Claro. Mirad a diferencia, que non é, con 20.000 euros non fas absolutamente casi nada, e se facían 3 días de cousas. Entón, xa sei, o sea, eu xa sei que non hai hilo musical. Os seguintes anos tratamos de quitar de algún lado para hilo musical ou ter máis animación de rúa ou ter tal. Pero que ao final, hai que facer cousas, mira, o diñeiro é... Eu creo que eso un pouco me deches a clave, non? De onde tamén eu quería preguntar. O problema é que ao final
Ti, normalmente un concello fai un presupuesto para este ano, presupuesto general do concello, e para o ano sube. E para o ano Para Raya nos sube. baixou, mira. Pero o tema é, quero facer o evento ano seguinte, Ajá, con menos cartos, efectivamente. e que teña máis cousas. Sí, foi tal cual. Porque eu traballo no sector da limpieza, e salen os concursos da limpieza, o concello, non sei que, unha chea de millóns. Pero queren meter máis servicios e queren meter máquinas que son moito máis caras Xa, claro. e hai que aumentar personal. E resulta que ves o presupuesto de ese mismo concurso de fai uns anos, no que requerían máquinas máis sencillas, no que o personal era menor, e comparativamente, ao mellor son máis cartos. Sí. A mellor a cifra sí que é máis alta, pero é máis escasa no que ti queres aumentar, entendes? Claro, O sea, claro. eu agora de repente teño un coche e quero meterlle unhas llantas de 18 e unhas rodas de 250, porque ainda onte nunha comida había un rapaz que tiña un Mercedes de la hostia, claro, e xeñame, a ver, a min encántame, pero co que ti cambias un xojo de rodas, 4, porque non metes a de repuesto, só metes 4, Sí, eu cambio as rodas a 3 coches. sí, efectivamente. Entonces, queremos facer, Sí, pero temos que ser consecuentes de que si queremos evolucionar, o presupuesto vai ter que evolucionar. claro, se queres máis é o que ten, é dicir, non podes pedirme. É que fai falta animación, fai falta cartos, o sea, tampouco podo sacar a decir xa o traballo que xa se leva. Tamén teñen, o sea, sería moi bo que a xente que se meta no propio concello sepa o que é ter unha asociación cultural, o traballo que dá facer un evento en que sexa, xa sexa deportivo, Que hayan participado Claro. nunha directiva. Sí, de alguna Bueno, eu os cousa. invitaría a organizar calquer festa de aldea ou calquer festa de barrio, Sí, a verdade que sí. Para ver que tal. porque aquí se fai unha festiña de que é unha iglesia pequena, aí está aí ao lado, e non sabes as horas que hai que patear para xuntar e quen che está dando 5 euros como se foran 500. Ai, non truxestes a Panorama, Dios mío, sabes, o sea, a ver, 25 euros tiñes que traer a Panorama. Sí. E falando de Panorama un pouco sobre o que íbamos, canto vale a animación musical, canto vale, claro, e diste, e non é por defender eso, pero diste, oye, que a Panorama cobra 20.000 euros. Contaste a xente que está traballando aí? A Panorama trae, Entendo. parte a propia Panorama de sí. Son a xente xa tres ven- trailers. Sí, sí, a Son xente xa tres ven a ver a Panorama, Claro, pero me refiero, ti contaste un personal porque diste, no, é que este dúo cobroume 500 euros. É un dúo. Sí, sí. O mellor non traen equipo, o mellor o equipo tes o que poñer ti. Sí. Eles traen o mellor un micro, un par de moviditas máis e o que é porque a veces digo verías que utilizan moitas veces e iso está moi ben, que teñen unha orquesta e o resto tocan no palco desa orquesta Efectivamente, sí. por aforrar costes e por tal. Claro. Pero é que se che chegan 5 trailers á porta, se chegan 20 montadores e cando está o espectáculo hai 30 personas en escena, Claro. ponlle 150 euros por cabeza, porque creo que máis ou menos anda, non chego a Panorama, pero eu teño traballado cos festicultores e teño estado con, o sea, conozco a xente que tocan outros grupos e cando van de bolo en bolo cobran sobre 150 euros, que non me parece moito No, para en nada. relación a que agora tocas aquí, mañá tocas en Asturias, e o mellor mañá volves o pasado volves a tocar aquí. Sí. Entendes? Se me dis, no, é que hoxe toco en Tui, mañá en Tomiño e pasado en Na Guardia.
No, pero non é solo, é que solo están 3 horas no escenario, claro, pero tuveron que ir, volver, non sei que. Claro. Entonces, ti ponlle a 150 euros por cabeza, ponlle 30 ou 40 personas, más mover 5 trailers. Claro, é o que dá, O sea, entendes? Sí. Que non te estou dicindo que perdan cartos, pero que moitas veces non pensamos no que valen as cousas. Claro, no que valen as cousas. Dicir, é que, claro, a orquesta non sei que cóbrame 5.000, pero son 5. Claro. Son 5 e teñen un camión. Efectivamente. Entendes? De feito, hai un caso de que son xente conocida que tiñan orquesta e simplemente cambiar a grupo, ter un par de metales menos, tal, están ganando máis cartos. E cobran menos. E ganan máis cartos. Claro. Sí. Porque moitas veces sobredimensionamos o que eu te dicía. Eu quero un coche con as rodazas como o mundo. Claro, pero as rodazas hai que compralas e hai que... E a mellor, como son de mellor calidad, se che habían de durar 40.000 kilómetros, duranche 28.000 kilómetros. Tamén. Entonces, é un pouco eso de... E tamén vai un pouco pola demanda, se están... O sea, ao final, ao fin e ao cabo, sempre queres, pois, as máis coñecidas, non? Por así decirlo, que atrae máis xente. Ese sempre, máis coñecidas atraen máis xente, dá igual un pouquiño... A ver, máis que nada é porque si ti non tes a barra. Si ti tes a barra, interésache vender moito. Que haya moita xente e vender moito. Si non tes a barra e a vendes, interésache que o que che compra a barra, pois se che ha de dar 500 euros, pois che de 5.000. Xusto. Entendes? Entonces, eu entendo Sí, claro. ese tema, pero eu refiérome que o que tú decías, se ti estás acostumbrado a pelear con... Porque hai políticos, e tampouco quero ahora centrar o tema neso, pero hai políticos que nunca tuveron algo de responsabilidade e algo de saber o que valen as cousas. E non me refiero porque tuveran unha empresa ou foran, senón que, ainda que simplemente colaboraran e foran parte, non che dixo o cabeza de lista, pero foran parte dunha asociación que tuvera que gestionar tal cousa que dixeras ti, pois non é tan fácil, porque é complicado. hai veces que hai jefes que non saben realmente o que costa facer as cousas. E dinche, bueno, vas alá, faz ali tal, e despois cando veñas, faz... A ver, mira, Non dá. eu tardo hora e media en chegar alá. Cando chegue alá, imagínate, vouche falar do meu sector, eu teño que lavar contenedores de vidrio, vale? Se mos puxeras todos á fila, Sí? tardaría 5 minutos en lavar cada un, claro. Pero unha, que a veces hai contenedores que teñen coches, que teñen isto, que teñen aquelo. O mellor lavo o contenedor e estou manchando o coche. Entón, despois de lavar o contenedor, teño que pasarlle unha juña ao coche. Entre contenedor e contenedor, claro, isto non é unha reta de Madrid. Xa. O mellor de contenedor que botas un cuarto de hora, media hora, 20 minutos, chegas, aparcas e estorbas e tens que moverte. Entonces, hai que ter un pouco de conocimiento para dicirte, bueno, a ver, a media son 20 contenedores, unha vez estado no sitio, máis o desplazamiento, e xa calculas e xa diste, home, a ver, non estuveste rascando, sabes, pudeste haber feito un pouco máis, pero sei que non estuveste, porque aparte, pois é o que che digo, conoces a zona, e non é o mismo lavar o Porriño que lavar Salceda de Caselas, por exemplo. Entonces, eu creo que moitas veces falta eso, ese conocimiento da vida, en general. Sí, os mellores xefes, o mellor concelleiro sería aquel que sabe, o sea, un pouquiño, aunque sexa só un pouquiño, do que vai a levar, é dicir, neste caso, porque estamos falando de concelleiros, pero me refiro ao xefe. No, eso é unha empresa. Por abaixo, porque os mellores son os que empezan por abaixo, acaban tal, pero sí, eu sei que se fai. A nivel gestión, pero mellor a nivel tratamiento humano, no. Bueno, non, tes que valer tamén. A nivel tratamiento humano, no. E xo digo porque eu tamén tuve que evolucionar neso. Sabes? Porque, claro, ti pensas as cousas como ti as farías e como ti e tal, pero non todo o mundo é así. Entonces,
Bueno, pois eu tuve que aprender eso e tamén, pois, algunha persona un pouco sufriría esa falta de conocimiento meu, entendes? Porque, claro, eu sí sabía moito do chollo, pero ao mellor de tratar con personas totalmente diferentes a min, non. Xa. Bueno, Porque a min non me cabe na cabeza que non o vexas ou que non... sabes? Entonces, tens que aprender un pouco a medir, tens que aprender un pouco a morder a lengua, tens que aprender un pouco... Me refiero a eso, que podes ser moi bueno o teu traballo, porque tes moito conocimiento, sí, sí, sí. pero en saber explicalo, en entender... Claro, tens que tener unhas aptitudes, unhas capacidades de liderar un pouco, sabes, si que xa non vales para ser xefe de ninguén, é dicir, aparte tens que saber a podes quen decirlle, ser bo coordinador, pero non ser... directamente Claro. non directamente ser como un aconsellador de un jefe. Ser como un aconsellador dun jefe, que o jefe che diga, mira, hai que facer isto, como o facemos? E ti, mira, eu faría así, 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 así. E esa persona que si ten ese liderazgo, transmitilo. E, bueno, que falamos sempre, delegar, pero bebendo de moitas fontes. Pois sí. Algo que se che ocurra, porque non sei nin que hora é, non teño idea. pero ao mellor incluso tens que facer algo. Sí, un ratillo tens que marchar, pero en principio non sei. Que hora temos? Que horas estamos? Son as 12:15. 12:15, vale, estamos ben. Hasta as 12:30 estamos non sei a que hora empezamos, porque isto é libre, unha cousa é chejar. É chejar espetar. É chejar espetar. Claro. E logo xa. Pois non teño moitas cousiñas máis. Algo así que che... Bueno, pois que che... Pois esos conselliños de... Primeiro analizar, eso sería moi bo, primeiro analizar o que se quere meter nun concello, para min é a base de todo, e logo contar con xente que sabe un poquinho do tema e que che pode axudar. E o tema de, si, os xestores culturales estamos agora como iso, que non somos moi coñecidos, entre comillas, para este tipo de cousas. Mirade que dentro dun concello se necesita ter unha coordinación moi boa para que tampouco se escapen os cartos por cousas que non veñen ao conto, o caso, entón hai que empezar a coñecer isto. O xestor cultural vale para ser o medio para levar ben, pois, xa eventos, actos, calquer cousa cultural, non só un evento en concreto, sino calquer cousiña cultural que se quera facer dentro do concello, é o que se lle pode botar man. Xa, os técnicos xa están hasta arriba de chollo, entón, pois iso para que o teñan un poquinho en conta. E a nivel comunicativo, porque xa sei que non nos conoces moito, pero eu non acabo de entender, e non é por un afán de comercio de cartos, non? Pero non acabo de entender que xente que nos conoce, non como a ti, que non era o caso, non se apoyen máis en xente como a nós. E sobre todo en xente como a nós, non me refiero xa a influencers, porque realmente cando se apoyan nos influencers. E máis no número, máis na estadística, máis no tal. E ao final non intentaren dar valor ao que eles están construindo. E, bueno, nós e algunha outra xente máis, pero, bueno, nós estamos moi especializados neso, nós o que procuramos é dar valor ao evento, dar contido de calidade e mostrar, porque, bueno, nós, o noso reporteiro, ainda que non sempre vamos co reporteiro, pero é como un diario do que está pasando no evento, non? Porque nos pasou unha vez, eu iba a ir a un concello a unha festa. Sí. E había outra festa, pouco antes, na que eu non fora nunca, e tiña oído boas referencias, entonces, como por facer un cariño a ese concello, por agradecimiento a contratarnos para outra historia, e por propio interés, pois eso, de formación, fui a esa festa, e se dou a coincidencia de que a persona que levaba as redes era a propia concelleira. Ajá. E se dou a coincidencia de que estaba na casa con COVID. E me dixo, que vin a festa, gracias a ti, xo que eso é o noso traballo. Claro.
porque eu non chego, teño unha actuación a un horario, eu chego cando empeza a festa, e a ver, ao mellor un par de grupos ao final igual me quedan, Claro. pero grosso sí que claro, sabes, o sea, eu por exemplo este sábado, pois na festa de Elena Ferro eu cheguei ás 11:30, a festa empezaba ás 12:30, o primeiro grupo era ás 12:30, e aínda que estaba cerca porque dormín na caravana, así que ainda non acabara a treixadura, marchei porque estaba reventado, porque aparte levo zocos e non ao largo do día pois cansas. Entonces, claro, xa non podía máis e me perdín, eu sempre me suelo perder aos DJs. Suele pasar. Os DJs sempre mos perdo, pero me perdín antes a de Ninjures, que, bueno, son un grupo que son amigos e gústame moito, non? Sí. Que, bueno, eu ao final recopilo vídeos e sempre acabo tendo vídeos para facer un montaje general. Pero eso, nós pretendemos ser eso, non? Ser o diario da festa, para que vai ir colocando pequenas píldoras, sobre todo agora co tema das stories, axuda moito máis, porque deixas o grosso para o mellor un reel, unha foto, e vas metendo, salpicando stories durante toda a xornada, non? E eso, non entendo un pouco, dicir, pero... Porque o tema, por exemplo, nos moitos concellos... Dime, os cartos, claro, sabía moi ben isto. Os cartos, non, pero o tema, por exemplo, teñen unha parte de prensa sí, pero... que se encarga de... Entonces, claro, o sei, é como cultura, me refiero, é como técnico de cultura, non chega a todo. Entón, eu, por exemplo, eu lles podo recomendar facer cousas, pero a encarga... Eu nunca me quero meter nos traballos demais. Que ti o consideraras xa como unha parte básica de... O sí, sea, é que básico, xa me refiero. Me refiro que ti xa, cando diseñas o evento, sí, unha parte xa, esa fija. Sí, é que debería ser fija. O tema é Entendes? O que o concello logo... Porque eu teño ido a festas nas que teño visto a posteriores as publicacións. Sí. E tendo perfil propio a festa, publicareu bastante máis que a festa. Sí, E publicareu bastante máis que o propio concello. E hai algúns concellos que os técnicos e os de comunicación se dan palmadas cando eu vou. Porque o único que fan é compartir. Sí, pero que eso é o meu traballo. Claro. Eu veño para isto. Entendes? Entonces, que crees que estamos fallando para que realmente é só o tema de carto ou é que algo non estamos facendo ben? Que poderíamos... Bueno, xa sei que non tes un conocimiento amplio do que facemos, pero co que diches, sí. Que crees que non facemos ou que deberíamos facer ou que facemos mal para que eso non este calando máis? A ver, normalmente se xa teñen unha partida estipulada para o tema prensa, a non ser que a principio de ano digan que precisamos isto para todas as festas, entón é máis venderse... Pero a nivel concello, pero eu refírome claro. a nivel cando hai unha empresa organizadora. Cando hai unha empresa que vos coñezan, e que poidan decir, mira, a maiores temos isto, o sea, que sexa un plus a maiores, e que esa empresa a venda ao concello e diga, a maiores temos... É que eso é o que eu procuro. Que ser un complemento, ser un... Pois isto é chegar ás empresas de eventos que hai algunhas que xa teñen o propio, o sea, xa fan eles, teñen alguén de prensa facendo, pero hai moitas que non, e chegar a elas e dicirlles, mira, por isto e tal, que analicen ben, e que o poidan incorporar cando os manden aos concellos, porque eu, por exemplo, non vou a un concello, a non ser que eu vou ao concello e lle digo, mira, eu fago isto, pero son como unha técnica ou unha xestora cultural externa, entonces eles me van a pedir XXX, eu lle podo recomendar cousiñas. Modo, en prensa estades un pouco coxos, eu vos recomendo que miredes algunha cousiña para que aparte, chegar. Fíjate, me teñen chamado algunhas veces, porque claro, de repente a festa funciona, de repente xa ten X anos, e de repente queremos ser de reconocimiento galego, de reconocimiento internacional. Sí. E fai falta que eso este. Sí,
Efectivamente. Entendes? Inda que a festa non crezca, pero fai falta que moita xente fale dela. Entonces, ao final acaban tirando un pouco de nós para eso. Pero é o que che digo, non é por gabarnos nin moito menos, pero a densidade de publicación e moitas veces incluso a calidad é moi superior ao que eles consideran un departamento de prensa. Tanto no gestor da festa, no creador da festa, como no concello. Pero é que aparte, nós, precisamente, co personaxe temos outro enfoque. Entendes? Claro. Porque nós co personaxe, precisamente, o que queremos é comunicar a experiencia. E non é só o que nós publicamos, sino que nós publicamos e etiquetamos a este grupo, a aquel grupo, e conseguimos que outros, eu sempre poño o exemplo da primeira película de dinosaurios. Cando chegaba o dinosaurio sabíase pola jotiña do vaso. Pois nós facemos eso. Nós non é só que nós estemos publicando, sino nós damos o golpe no vaso, na auga, para que faga ondas. E con esas ondas se expanda o máximo posible. Entonces, se eu comparto un cartel e etiqueto a 4 grupos, ao mellor non os 4, pero 2 o comparten. E entón tens que sumar os seguidores nosos cos seguidores deles. E xente que nin son seguidores deles, nin son seguidores nosos, que lle vai chegar esa publicación, porque ti lle deste o me gusta. Incluso, cando hai unha actuación, agora actúa non sei quen, e etiqueta o grupo. Ese grupo, claro, ao mellor non ten unha persona que os este grabando. Entonces, eu vou compartir esa publicación do grupo e compartir ao concello ou a empresa gestora. E a empresa gestora ou o concello ou o propio grupo van a volver a compartir eso. Outra cousa que se me está dando cada vez máis, claro, e como veo yo esa foto que acabas de sacar comigo e con mis colegas ou con mi familia? Bueno, pues me mandas un mensaje por Instagram e yo te la comparto. Pois xa tiña 50.000 números en WhatsApp que non sabía quenes eran. Entonces, bueno, dixen, mira, lle van ao Instagram, normalmente lle dan o me gusta, xa ganamos un seguidor, e me mandan o mensaje, e eu, normalmente, automáticamente, yo comparto. A veces tardan moito en mandarme o mensaje, eu, xusto, se dá a cousa de que hai moitas, xente, moita actividade, moita cousa frenética e ao mellor tardo en contestar despois. Pero sempre llas mando. E moitas veces me costa adivinar quen era. Digo, que levabas posto? Que non sei que tal? Donde estábamos? Porque, aparte, foi curioso. Bueno, sabes que en Instagram hai uns mensajes que están como ocultos, que suelen ser spam, cousas de sexo, cousas de tal. E de repente había un mensaje, pásame la foto del fotocall, yo no estoy, no sé qué. ¿Y dónde? Era de 2017. Pero é que ese mensaje nunca estuvo aí. O sea, non é que eu de 2017 non biches non lle hubiera contestado. É que eu, de vez en cuando, entro aí, porque aparte tampouco non cho mostra sempre, sabes? Hai que como volver a clicar e tal. E normalmente son eso, non lle dou a eliminar. Miro, abro o mensaje, isto é de sexo. Miro, isto é para vender non sei que. Sí. E atopo moita xente e lle mando fotos e tal. Pero nunca me pasara eso. De 2017. 2017 mismo. E onte ainda botamos unha charla. E onde podía ser? Porque aparte é unha tía que non é daqui. E ao final era de un colega que fixera o camiño en Santiago, que el me etiquetaba e eu compartía. Pero eu realmente non tiña as fotos. As fotos as sacaba él. Claro. E o mensaje en teoría era para él, porque a veces, por exemplo, me pediron unha foto das revenidas deste fin de semana que sacaron cun neno. Eso que nos sacou foi o noso fotógrafo. Non estaba ali. Entonces eu lle mando ao fotógrafo. Mira, pásame esta foto tal. Entonces, non, esas fotos, a donde iba eu, non é que eu comparta esas fotos. É que a xente que me pide as fotos as acaba compartindo. Entonces, nós somos un generador de ruido na rede. Entendes? Entonces, bueno, pues sigo coa dúda de por qué, e non é por ansia de tema económico, porque
bueno, moita xente non sabe, pero eu xa teño o meu traballo, ojalá pudera vivir desto, pero non dá. Xa, Porque é ainda complicado. fomos outro día a unha formación de influencers, creadores de contenido, e hoxe dixen, mira, non queredes ser influencers. Si queredes, comunicade cousas nas redes. Porque aparte, os grandes influencers non fan os vídeos, non os editan, a veces nin saben o contenido. Lle din, hai que facer unha promoción para non sei que, e eles se poñen delante, poñen a súa cara, din o que lle mandan. Entonces, ser influencer non é o que eu son. Unha, porque eu xa non quero entrar nese concepto, eu quero entrar no de comunicador, temos un medio de comunicación, pero que aínda que non fora un medio de comunicación, aínda que fora un influencer dos grandes non fai todo ese traballo, e os pequenos sí que o facemos. Sacamos os vídeos, os editamos, os montamos, as músicas, os efectos, que eso cada día, porque claro, cada vez a plataforma e os seguidores, para ter esa atención, che exigen máis, non? Entonces, pois eso, non pretendas, e, bueno, hai xente que empezou despois ca min e que ten centos de miles de seguidores que lograron vivir desto. Pero eu nunca quixen vivir, o sea, isto empezou como algo asociativo de vamos a publicar cousas para que Galicia, pois teña, a mosar a Galicia escondida que dicimos nós, non? Entonces, a min tocoume, pois, ser a cara bonita e tocoume ir ás festas. É maravilloso. No, a ver, alguén tiña que facelo e, bueno, dentro das opcións que había, era máis, sabes, tiña máis puntos eu cor demais. Entonces, o que nós cobramos con Turbegal, que nós empezamos no 2011, e como empresa empezamos no 2019, o sea que, fíjate que ánimo de lucro tiñamos, nós en 2019 decidimos darnos de alta como empresa para non ter que sufragar nós os gastos, para que fora Turbegal quen nos dotara de medios e de pasta para viaxes, para comidas, porque, claro, eu non vou solo ás cousas que vou cobrando, vou a outras cousas porque me apetece. E hai gastos, entendes? E un dos gastos, pois tamén é isto. Ti crees que eu collería, pois 3.000 euros para unha caravana, agora vamos a preparala por dentro, agora vamos a preparala por fora. Eu calculo que cando este lista serán 8.000 euros. O sea, eu teño un coche de 800, un coche de 1.000 e outro coche que comprei non foi moitos anos, pero estará valorado en 2.000. E gasto 8.000 nunha caravana, sabes? Entonces, eu sí que necesito ese retrouso de concellos, de asociacións, e moitas veces non tiramos das pequenas asociacións, pero as pequenas asociacións manejan diñeiro e necesitan esa visibilidade e, bueno, nós non lle cobramos igual a un concello que lle cobramos a unha asociación. Por qué? Pois porque tardan moito máis en pagar, pois por exemplo. Eso tamén. Entonces, claro, eso. Pero a nós préstanos moito máis facer esas pequenas accións. Eu sempre digo que Turbegal non naceu para amosar a Catedral de Santiago, a Playas Catedrais, a Lanzada, eso xa todo o mundo ve, sí que o sacamos de vez en cuando, pero eso nos vamos a pequeniñas cousas que moitas veces, a ver, por exemplo, nós fomos o ano pasado e era para volver este ano, pero non podíamos, a unha festa reciente de ovos con chorizo e patacas. Que interés pode ter eso? Pois o interés que ten é que é unha xente dunha pequena parroquia que queren que a súa parroquia, que non só isto é Castro Riberas de Lea, e o Concello de Castro de Rei, e parece que todos os eventos e todas as cousas importantes son en Castro de Rei. Entonces, eles tamén queren ter a súa propia festa, o seu propio protagonismo e que a xente veña a velos e a visitalos e bueno, fixaron algo moi curriño e moi xeitoso. Entonces, pois simplemente teñen que entrar na dinámica de decir, vamos traer a este de vez en cuando para que nos troulee por aquí e nos axude a que a nosa festa, porque nós moitas veces, nós de feito temos unhas tarifas que son para como espacios publicitarios, e eu os ofrezco aos gestores
Porque, por exemplo, imagínate esta festa. Claro, non lle interesa eso, porque eu durante todo o ano que vou falar desa festa, sabes? Pero ao mellor sí que lle interesa contratalo un mes ou dous, para decir, bueno, pois agora neste mes ou dous, e son espacios publicitarios no que eu comparto stories que ti publicas. Entonces, evidentemente, a min dame moito menos traballo, porque non teño que crear nada, solo é compartir e eu che vendo un oco publicitario. Entón, ti, gracias a eso, pois tes esa visibilidade. E a ti, como xestora, pois ao longo do ano tes diferentes eventos que che interesa publicitar. Entonces, por ti que sabes de cartos, 600 euros ao ano, máis IVA, porque hai que declarar, 36 publicacións. Non, tal cual están as cousas, non é caro. Eso, sabes? Sí. Pero, sin embargo, eso para nós sí que sería moi importante. Porque moitos pequenos 600 pois axudan a construir. Efectivamente. Entendes? Entonces, eu invito a xente como a ti, xente de concellos, asociacións, porque moitas veces non é só o concello. É o que falábamos antes, esa pequena asociación que fai unha pequena festa, que eu vou intentar facer o traballo como se fora a mellor festa do mundo, a máis grande, e evidentemente vou a ter o precio acorde con eso. Claro. Que me dé pa gastos, sí, e que me dé polo menos para traer 100 eurillos, para decir, bueno, pois vou de meter aquí un 100 euros, veña, ala. Entonces, para o siguiente vídeo dije, mira, este que me pagou non sei quen, sabes? Entonces, eso, non? De un pouco abrir esas portas de colaboración e eu creo que entre todos, sí, sumando cada un pouquiño, pois logramos non só poder vivir e facer máis eventos e que gracias a min os teus eventos se vexan máis, sino que a ti tamén che saia chollo porque, pois quen fixo aquele evento? E eu dixo, pois fixo Andrea e traballa estupendamente, sabes? O sea, é un pouco esa colaboración e entonces eso, non só logramos ter máis traballo, ter máis tal, sino que axudamos á súa vez que o noso territorio sea máis visible. De feito, non sei se biches, pero no noso contido desde... Estamos no día 112, creo. Desde o día 75, do Camiño de David, que entrou en Galicia, todos os días el publica o resumen da jornada. E nós estamos, o sea, el cando publica, xa nos sale a nós automáticamente como se hubiéramos publicado nós. E que me pareceu maravilloso, e que diste, a mí que me importa que ese chaval ande por, sabes? Pero que me pareceu maravilloso ese enfoque de decir, unha persona que ten un reto personal de decir, pois colle e camiña por toda a costa de España. E aparte, bueno, teño, porque pasará por aquí dentro de pouco, teño que agradecerlle, e estou enfadado con el tamén a un tempo, teño que agradecerlle que, unha, porque a decisión dele era facer Galicia recto. Ajá. Pero ao final fixe máis kilómetros só en Galicia que no resto de España. Sí. Entende? E a veces tiña un puente e non cruzaba, iba dando a volta. Que pasa? Non llevou, xa non me gustou, porque aparte dixen, metí tamén, en Catoira cruzou e non foi hasta Padrón. Vale. Sabes? E creo que fixe unha gran perda aí, pero é que claro, chegou a lanzada e non se meteu no grove. A ver, David, o paraíso, perdeches o paraíso. Xa, non vas, mira, para ti non hai galletas, nin hai nada. Unha juña... Coitao. Hai que non sacar o grove. Sí, a verdade que... E é o que yo dije, que son dali, pero moita xente que ve os seus vídeos e non foi tan grave, non, pero xa yo dixen. A ver, eu entendo que facer o grove sería unha etapa. Sí. Porque rodear o grove sí, que son 30 kilómetros, é unha etapa para el. E entendo que non quixera perder un día aí. Que eu creo que non o perdería. Non é perder. Que non o perdería, claro. Senón que conocería o paraíso. Pero bueno, aí me toca la fibra.
pero, home, non enchejar polo menos decir, pois estou na lanzada, vou hasta o centro do pueblo, Sí. e dixo, estou ben aquí no Grove, e marcho. Claro. Porque non fala, siquiera. Entonces, David, esa non xa perdono. Vas ter que vir outra vez e facer o Grove solo. Eu vou en bicicleta contigo. Ti andar, pero eu vou en bicicleta. Eléctrica. É que aparte a mí me encanta, porque eu teño feito esa ruta de rodear ¿Sí? todo o Grove e a veces ter que coller a bicicleta, porque vou andar no abajo, coller a bicicleta, baixar pola area, tal, porque hai veces que non está todo. Sí. E eu teño un soño de que houbera un paseo para poder andar e andar en bicicleta que puderas bordear todo o Grove. Porque eu creo é ir continuamente mirando o mar. Xa, hombre, entendo Entende? que o tema... E tes partes de monte, partes de playa, tes partes de... E non lle vou perdonar na vida. Bueno, nos estamos sacando do tema. Que tal? Todo bien? Recomendas vir aquí a... Sí, por Ainda favor. que sea sin no socao. No, no socao sempre. No socao sempre. Non estaba moi quente. No, está perfecta, no, para non mí... estaba moi quente. Para mí perfecta. Pero bueno, muy bien. recomendas, non? Sí, 100%. A alguén me recomendarías para que o truxera? Incluso a alguén que ti lle podes decir, mira, O penso e che digo algo, porque eu penso que sí que teño a varias persoiñas que poden vir de e calquer sector, aquí non temos Vale. xente que creas que pode aportar ao conxunto. Inda que sea, a ver, non me entendades mal. O que vou dicir non é con ánimo de desprecio, senón de que parece que non está conectado con isto. Sí. Pero eu creo que esa xente si ten moito que contar e moito que falar. Inda que sea un ferreiro, inda que sea un... Ajá. Sabes? O sea, é alguén que, sendo ferreiro, ao mellor non, simplemente se dedica a soldar ferros. Pero hai outros ferreiros que conocen o seu traballo, conocen cousas de historia, conocen, o sea, fan cousas, aínda que non sea a nivel profesional, porque a nivel profesional o mellor é máis sota, cabalo e rei, pero hai ferreiros que exploran, hai ferreiros que procuran facer cousas para eles ou para colegas, pois cousas de antigo, técnicas, sabes, non é todo maquinaria moderna, cortar, soldar e vender portales, non? Hai ferreiros que van ás festas e ás propias ferias que tamén teñen un outro lado que amosar. A eso me refiero, non que non pola profesión. Non para nada, Non pola, aparte, parece que hai certas profesións que son como menos cultivadas. Eu creo que a persona é a que está cultivada, non a profesión. Non ten nada que ver, sí. Entendes? Porque hai, pois eso, profesións de máis de obrero, máis de tal, que son xente cunha cultura espectacular. E hai abogados que os sacas do libro de leis. Efectivamente. Entendes? De feito, eu miro unha serie, agora estou porque a min me encanta isto das plataformas, porque claro, ti cando vías na tele Bones, por exemplo, vías o capítulo que che botaban. Sí, non te queda outro. E de repente había cousas que non as conectabas. Entonces eu, gracias ás plataformas, pois empecé Bones desde o capítulo 1. E a mitad dos capítulos xa os vin. Sí, claro. Pero unha que, claro, ao mellor xa non te acordas, sonache, pero non te acordas, pero claro, ves o fío. E me encanta facer ese tipo de cousas nas series, non? Entonces, por exemplo, Bones, ache que é unha espectacular científica, pero a veces lle falan dun grupo, lle falan de algo da tele, algo que calquera de nós algo normal conoce, que non está nos libros de historia, e non. Entonces, eu creo que a persona é a cultivada, e eu creo que é a que ten que cultivarse, interesarse en cultivar, aínda que traballe nunha profesión que simplemente pois sea apretando un tornillo nunha fábrica, e está todo o día apretando un tornillo nunha fábrica. Pero claro, se esa persona ao salir dali non vai ao gimnasio, terá este brazo así, e o resto de corpo terá o tal. Entonces eu creo que, pois eso, hai que cultivarse todo. Un placer. Igualmente. Un placer. Moitísimas gracias. Me encantou conocerte porque dos eventos
hai algúns dos que non teño oído falar e non vi nunca, pero hai outros que teño visto teus e teñen moito sabor, sabes? Entonces me gusta conocer a quen está detrás. E o dito, a ver se chamades a esta xentiña que fai cousas estupendas e o mellor non me di pobre, veu. Hala, talojiño, Chao, chao.